Hoxe traígovos unha novedade boísima e unha recomendación que é que vos pasedes á economía sumergida. Sí, é moito máis interesante polo visto. A xente que está na economía sumergida non hai xente, inspectores, inspectoras sumergidas, non o hai. Non hai unha hacienda sumergida, polo tanto, ninguén che vai vir tocar a moral. Ninguén che vai vir dicir que o que hoxe se podía deducir mañán resulta que xa non se pode porque non lle convén a eles, por exemplo. Que está facendo a Hacienda neste país? Aos grandes non lle toca a moral porque igual se lle van, non? A xente traballadora ten que nos defenda, son os sindicatos. As empresas teñen que nas defenda, que é a patronal. E quen queda? Están aquí os galipollas estes dos autónomos, joder. Están os galipollas dos autónomos, vamos a tocar a moral a eles, que es como son individuales, pois vamos a tocar a moral. Entonces vémonos en casos, como o meu, por exemplo, que no momento en que me dio o asesor a cantidade que me teñen que devolver na renta, que por si non o sabedes, na renta, se che teñen que devolver é porque o pagaches ti antes, é dicir, non naceu aí nun toxo, no medio da broza, non. Pagaches ti demais, e como pagaches demais, teñencho que devolver. Cando eu vin a cantidade, dixen, vale, non o van a devolver. Van a buscar a maneira posible para non devolvelo, porque non é a primeira vez que o fan. Entón, que empezan? Empezan a tocarche a moral, a marear, a pedirche requerimento de non sei que, requerimento de non sei canto, e ti dis, pero vamos a ver, se isto está todo presentado, por que eu teño que volver a presentar? Pois sí, teño que volver a presentar, porque así pasa o traballo, entón así xa vamos facéndoche un tocahuevez, para que se che vai aminando o ánimo, non? Entón, se a ti che teñen que devolver, imagínate, 3.000 euros, dinche, non, a 5.000 vas que chutas. E ti dis, pero por qué? Si a mí me toca isto. Non, é que eso que deduciches, que hasta ahora, durante 15 anos, se podía deducir, ahora xusto dame a mí por decir que non. É dicir, a empresa do veciño deduce os gastos do seu vehículo, por exemplo, non? Porque o usa para traballar. Pero eu non, porque eu vou así polo aire, que non estaban todos metidos, que solamente estaba unha porcentaxe. Non, eu teño que ir a traballar levitando polo aire. O gasoi, que a empresa do veciño deduce todo hasta o último mililitro, pode. Eu non, porque eu teño que ir a aire. A aire a propulsión, e como o aire se supón que é gratis, non podo deducir. Hasta ahora sí, pero agora, non. De repente, non. Chegaron hasta o extremo de decir que non podo deducir os gastos da oficina. Pero vamos a ver, como non podo deducir como gasto de empresa a oficina? O lugar da oficina na que traballo. A empresa do veciño, sí. Eu, agora de repente, non. Por qué? Porque non teñen pasta, non teñen de onde sacar, e din, pois, vamos a quitar a esta. Entón, cando eu digo, pero isto non é xusto, porque isto pon que se pode facer. Non, pero eles agora din que non está xustificado. Eu digo, bueno, pois haberá que denunciar. Home, sí, se denuncias, tardanche 4 anos, e logo podenche dicir que sí ou que non. Si cola, que na maioría da xente autónoma colará porque ti vas aí o día, e ti dinche que tes que esperar 4 anos e ao millor arriscarte a non cobrar, e din, bueno, pois xa está, pois nada, mira. Queda así. E deso é do que se aproveitan. Do que se aproveitan para estar sangrando continuamente á mesma xente. A xente autónoma, a que despois nos piden cada mes 300 euros ou 400 euros, dependendo de cada quen, factures ou non factures. Eu estou... Mirade, é que estaba hasta as pelotas que non teño, pero que xa estou aburrida. Que me paso a economía sumergida, porque están facendo unha promoción tan boa. Este Ministerio de Hacienda fai unha promoción tan boa para que te pases á economía sumergida que llevou a ter que dar a razón. Vender droga non vou vender, porque eso fai mal a outra xente. Pero nada, que eu ca miña bola de cristal. La petonisa vaya con la petonisa. É a tomar polo cu. E logo,
e de insultar aos que se van para Andorra. Vou chamar a ver se teñen un piso para min, joder, aínda que sexa unha habitación compartida. Porque criticamos que din, ai, non queren pagar, queren cobrar, pero non queren pagar. Hai que ver, porque a mí pagar o meu IVA non me molesta absolutamente nada. E pagar o IRPF, pagar os meus impostos non me molesta absolutamente nada. Gustaríame que foran para onde teñen que ir e que deixaran de recortar nos servicios públicos. Iso sí tamén me gustaría. Pero non teño problema en pagar o que me corresponde. Ahora ben, o que me corresponde. E non o que a alguén se lle dá por decir un día que, ai, non, como nos hace falta dinero, pois vamos yo quitar a esta e uns cuantos máis como a esta, non? Por aí sí que non paso, hombre, por aí sí que non paso. Entón, bueno, pois como polo visto teñen moita gana de que nos pasemos a este tipo de economía que lles gusta tanto, pois nada, que se queira vir. Eu xa sei que sona populista isto que estou dicindo, son moi consciente, pero é a pura realidade. A pura realidade do autónomo é que, mentras ti pagues de máis e eles reciban, aquí non hai ningún problema. Pero cando pides o que che corresponde e eso teña que vir de volta, entonces empezan os problemas. Ahora sí comigo, A Amancio nadie lle vai dicir nada. Isto é comigo. Por nada, o que vos dijo, campaña del Ministerio de Hacienda, Economía Sumergida. Patrocina Agencia Tributaria. E a tomar polo cu.